esta vai a ser a edición máis potente da Rapa das Bestas, porque a xente está desexando e ten moita máis conciencia da importancia destas festas que falan das nosas tradicións, de recuperar a nosa relación humana coa naturaleza da que formamos parte e, dende logo, de disfrutar socialmente, de voltar a recuperar os sorrisos, os abrazos, as comidas xuntos, a música, o baile, as exposicións, de vivir. Contamos hasta a altura con máis de medio centenar de medios acreditados para cubrir esta festa, acreditados non solamente a nivel nacional, sino internacional, de países tan diferentes como pode ser Corea do Sur, China, Alemania, Estados Unidos, con os veciños portugueses, Checoslovaquia. Bueno, como se ve, a Rapa das Bestas suscita moito interés non solamente no noso país, sino no resto do mundo. Temos tamén o compromiso cos milleiros de visitantes que acuden a Sabucedo por estas datas, cando celebramos a Rapa, e este ano, máis que nunca, os vamos a recibir cos brazos abertos, con un sorriso e, sobre todo, con un, xa que non podemos estes dous anos, e, sobre todo, con un programa moi, moi interesante, un programa para todos os públicos, para todos os gustos. 3, 4 de suyo, todas e todos, vamos a Sabucedo.